Ola a todos e benvidos unha vez máis a un novo episodio sobre o noso tema. Hoxe imos a tratar un apartado que ten por título Galicia, o Reino de Galicia entre o século VIII e o século XII, o cal imos a dividir principalmente en tres bloques para que sexa moito máis sinxelo o seguimento deste episodio. O primeiro bloque é o que se titula como Galicia entre o século VIII e o século IX, que é o período da consolidación cristiá. O segundo bloque estará destinado a tratar a Galicia entre o século X e o século XI, un período onde se labrará a identidade do Reino de Galicia e se logrará a súa independencia. E, finalmente, Galicia na súa etapa dourada, un período onde o arzobispo de Santiago, Diego Xelmírez, tomará as rendas do asunto e catapultará a Galicia, ao Reino de Galicia, a un prestixio nunca antes visto. Ao igual que no Reino de Asturias, a presenza dos conquistadores islámicos no territorio de Galicia foi moi escasa. Digamos que a súa integración en Al-Ándalus foi dende un primeiro momento limitada. De feito, xa dende finais do século VIII, moi próximo á batalla de Covadonga que se dera no 722 para a liberación dese inicio do Reino de Asturias, pois os monarcas asturianos xa comezaron a facer toda unha serie de campañas de invasión e conquista dese territorio de Galicia, logrando sobre todo a súa integración definitiva a finais do século IX, período no que se asumiu o territorio de Galicia dentro da monarquía astur-leonesa, sobre todo baixo o mandato do rei Alfonso III, quen terminou por fixar os límites da fronteira con Al-Ándalus no río Douro. Así pois, podemos resumir a conquista de Galicia principalmente en tres fases. A que vai ata finais do século VIII, onde se toma principalmente toda a franxa norte de Galicia. A segunda, que vai ata mediados do século IX, onde se conquistaría a totalidade do tamaño orixinal da Comunidade Autónoma de Galicia, con territorios tan importantes como Santiago de Compostela ou as provincias máis ao sur, como Ourense e Pontevedra, actual Vigo, a fronteira co río Miño. E, finalmente, a terceira fase, que hasta finais do século IX e se toma a Galicia, que forma actualmente parte do territorio portugués, logrando a conquista de grandes cidades como serían Braga ou o Porto. Dende un primeiro momento, Galicia ocupou unha importante posición simbólica dentro da monarquía astur-leonesa, principalmente porque a súa toma completa era unha conexión co pasado romano e visigodo. Hai que lembrar que Galicia era unha provincia gaequia dentro dese territorio do reino visigodo. E este territorio era o primeiro que estes astures, estes reinos asturianos, conseguían tomar na súa completa integridade, o que lles servía como legitimación para seguir adiante co seu proxecto político de reyes de Asturias, que os conectaba con ese pasado cristián e, polo tanto, dábelles a legitimidade para continuar coa súa conquista cara ao sur. Isto é o que fará que, dende un inicio, Galicia sexa recoñecido como un territorio moi importante, con nombre e identidade propia, incluso ocupando unha posición política moi importante dentro da monarquía astur-leonesa, incluso despois do cambio de capital a León a inicios do século IX. Dentro do seu territorio non só nos encontrábamos con nobres locais moi poderosos ou mosteiros, senón que tamén vai ser moi importante a figura do obispo, especialmente a do obispo de Iria, o que nun futuro coñeceremos como obispo de Santiago de Compostela, xa que a inicios do século IX, en torno a 813, un ermitaño coñecido como Pelayo descubrira o sepulcro do apóstolo de Santiago, o cal lle dará un gran poder relixioso e, polo tanto, político ao Reino de Galicia. Ao longo de todo o século X, Galicia manterá esta autonomía que comentamos, a cal chegará ao seu cumio a inicios do século XI, en concreto no 1035, coa morte dun monarca, coñecido como Fernando I, quen xa non só era rei de León, senón tamén de Castilla, xa que lograron unificar as dúas coroas. Coa morte deste personaxe, dividirá o seu reino nos seus tres fillos.
e un deles, coñecido como García I, heredará o coñecido Reino de Galicia, logrando entón este territorio antes con autonomía agora a súa independencia tanto na práctica como na teoría. No entanto, este reino será bastante efémero, xa que durará entre o 1065 ata o 1071, cando o rei García será traizoado polos seus irmáns Sancho I e Alfonso VI, sendo destroado do seu trono e cautivo ata o día da súa morte. Entón, a partir desta fecha, 1071, Galicia volve a estar integrada dentro do reino de León e Castilla, o cal fora de novo concentrado por Alfonso VI, quen lograra reunificar todos os reinos que lles legara ao seu pai, tanto aos seus irmáns como a él. Se ben nun primeiro momento a derrota do rei García puido parecer o fin do esplendor do reino de Galicia, é certo que a finais do século XI e comezos do século XII se caerá nunha leve contradición, e é que se ben Galicia perde o seu título como reino, logrará o seu período de maior esplendor. Principalmente porque xa a finais do século XI unha cidade comezara a despuntar con respecto a outras da Península Ibérica, a cal ten o nome de Santiago de Compostela, que pouco a pouco se vai ir convertindo nun dos focos principais tanto políticos, económicos, relixiosos e culturais de toda a Europa occidental, principalmente gracias ao Camiño de Santiago, que vai a conectar comercial e cultural e políticamente a Galicia, e en concreto a Santiago, co resto de partes da península máis da Europa continental. Este será un camiño que será principalmente impulsado polo novo obispo de Santiago da época, coñecido como Diego Xelmírez, quen será nomeado no 1100, é dicir, xusto a inicios do século XII. Este persoeiro será moi importante no territorio de Galicia, xa que entre finais do século XI e mediados do século XII emprenderá toda unha campaña cultural e política destinada a catapultar o prestixio e o poder do Reino de Galicia e, en concreto, da cidade e o Obispado de Santiago de Compostela. Entre estas medidas temos o xa comentado impulso ao Camiño de Santiago, pero non se quedará só aí, senón que tamén se iniciará a construcción en estilo románico da Catedral de Santiago de Compostela, ou incluso logrará un ascenso religioso pasando de bispo a arzobispo, un título que lle permitía facer unha maior demostración de poder. Polo tanto, vemos como neste período Galicia perdeu o seu título de reino, pero na práctica actuará casi como se fora un, só que neste caso, en vez de ter un rei, tendrá un arzobispo que será quen supla a ese personaxe. Neste caso, o arzobispo é Diego Xelmírez, e non por nada, na súa época, recibiu o nome de Diego Xelmírez, señor de báculo e besta, é dicir, ballesta, facendo referencia tanto ao poder relixioso que ostentaba como arzobispo de Santiago de Compostela, pero tamén ao poder político que ostentaba como señor de Galicia, chegando a negociar con persoas de tan alta categoría como nobres, reis e incluso papas, ata o punto de que no ano 1111 acumulará tanto poder como para permitirse coroar a un novo rei, que será coñecido como Alfonso VII e instituirao como emperador de Hispania. Este Alfonso VII non era nada máis que o fillo de Alfonso VI, quen xa comentamos que lograra concentrar o seu poder como rei de Castilla e de León. Así pois, para cando faleza Diego Xelmírez no 1140, podemos comprobar como o territorio de Galicia xa non será un máis deses reinos da Península Ibérica, senón que será un foco político, económico e cultural clave non só na península, senón en toda a Europa cristiá occidental. Facendo un pequeno repaso do vídeo, é necesario rebobinar os tres bloques que comentamos ao longo deste, facendo fincapé no primeiro onde se lograba a conquista e consolidación e, polo tanto, integración do territorio de Galicia na monarquía astur-leonesa, principalmente a finais do século IX,
Logo, o segundo bloque onde se dotaba de entidade política e tamén de independencia co rei García I a mediados do século XI, e finalmente o terceiro bloque, onde Galicia perdía o seu status e título como reino, pero chegaba a súa etapa de maior esplendor gracias á figura do arzobispo de Santiago, Diego Xelmírez. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe, e vémonos no próximo. Chao, chao!